todo o mundo, como podedes ver estamos confinados, pero non estamos inactivos. Traemos vos o terceiro programa de GZ Música TV, porque o coronavirus non puido connosco. Aquí tedes o sumario deste novo GZ Música confinado. Atentas, porque antes de chegar á fase da festa hai que pasar pola de GZ Música. Traemos unha entrevista moi especial. E como sempre, os mellores videoclips. Comezamos! Inda que esteades na casa, imos facer unha viaxe. Imos ir ata Carnota da man de Xavier Díaz no seu novo videoclip. Illas de sal, vento do sur, namorastes do seu bailaré. Namoraron as estrelas, namorou tamén o maré. Pola maré, meu ben querer, pola maré te vexo andaré. Pola maré te vexo vir, tamén te vexo bailaré. Pola maré te vexo vir, tamén te vexo bailaré. Estreliña mariñeira, estreliña mariñeira, dalle luz o seu bailaré, alume a manadeira. Bota puntos o salitre, pequena do meu ben querer. Bota puntos o salitre, antes que a marea medre. Bota puntos o salitre, antes que a marea medre. A nena dos ollos do mar, deitado ao sol no seu bailar, con puntos de enamorar. Marchou o día, solo o mar, chegou a lúa sen falar, ela tamén quer bailar. Bota puntos o salitre, pequena do meu ben querer. Bota puntos o salitre, antes que a marea medre. Illas de sal, vento do sur, namorastes do seu bailaré. Namoraron as estrelas, namorou tamén o maré. Namoraron as estrelas, namorou tamén o maré. A nena dos ollos do mar, deitado ao sol no seu bailar, con puntos de enamorar. Marchou o día, solo o mar, chegou a lúa sen falar, ela tamén quer bailar. A nena dos ollos do mar, deitado ao sol no seu bailar, con puntos de enamorar. Marchou o día, solo o mar, chegou a lúa sen falar, ela tamén quer bailar. A nena dos ollos do mar, deitado ao sol no seu bailar, con puntos de enamorar. Marchou o día, solo o mar, chegou a lúa sen falar, ela tamén quer bailar. Aquí seguimos. Quedades con Pati Castro e a entrevista que lle fixo as tan xungueiras. Agardamos a próxima, poidamos apertarnos. Moitas gracias, compañeira. Vamos aló
Mulleres Galegas Cañeras no noso espacio aquí con GZ Música para Nos Televisión. Moitas grazas ás tanxugueiras. Hola, chicas, que tal? Hola. Que alergia, aviso. Ai, moi ben, encántame isto de toser aí xusto, moi bien, así me gusta. Bueno, son Aida, Sabela e Olaya. Aida, perdón, eu creo que está mal, porque teño tantas Aidas coñecidas que cando te vexo a ti sempre me vai pa aí, pero é Aida, non Aida, Eu non coñezo ninguna Aida, pero Ainas, disque. Sí, Ainas, eu coñezo a varias. Bueno, para todas aquelas ou todos aqueles que non coñezades aínda as tanxugueiras, decirvos que tanxugueiras están aquí para revolucionar todo o que é o tradicional de Galicia. E vos diredes, por qué? Bueno, pois o primeiro é porque estas tres rapazas que aí ás veces son guapísimas e moi novas, coñeceronse xa fai uns cuantos anos. Resulta que dúas delas se coñecen desde foi moito máis, porque, claro, Olaya, que anda por aí en baixo, e Sabela como que son semelgas, coñecense desde que súa nai as pariu, basicamente, e incluso desde antes. Pero aquí a señora Aida foi unha amizade que empezou a tocar con elas e que de pronto se fixo super colega. E empezaron pouquinho a pouco en bares, verdade? Porque eu, polo que sei, postes a unha asociación que vos gustou cerca de onde vivides ou de onde viviades bolas dúas, ti e Olaya e Sabela, e ali se presentou Aida e empezou que foi unha bonita amistad. Como foi eso de empezar en bares e rematar dando voltas polo mundo? Pois eu creo que é moi bonito, non? Porque realmente ves o traballo recompensado de empezar aí en pequenas cousas que ao final pois é o mismo tocar en Ortigueira que tocar pois no bar de Manolo ou de, que sei, ou de Caión, sabes? Para non ser o mismo sentimento. Pero sí que cando vas andando o camiño e ves o que deixas atrás e o traballo que che costou dar eses pasos, a verdade é que é moi gratificante e que non sería nós que íbamos a chegar a onde chegamos, porque xa che digo, o grupo montouse para tocar en Serán, sin foliadas e pasalo ben. Sí, de feito pasastes bastante tempo sin un disco propiamente, e vos lo pedían, non? Sí, bueno, bastante tempo para a noso temos é moi cortiño, non? A nosa carreira, dende que empezamos vai 4 anos. Nos 2 discos. Pedíanolo porque xa estivemos en tantos sitios que xa era como en plan cantar as mesmas cancións, darnos hasta el palo. E a xente, a ver, cando sacamos un disco? E dixemos, bueno, mira, pois aventuras, sacar un disco que non tiñamos ni idea, nos pensamos que dabas así, e saliu un aparato e dicía, este é tu disco grande de venir. Bueno, metestes mogollón de instrumentación, fixestes unha de colaboracións que se tuvera que empezar a nombrar a todos os colaboradores, mi madriña querida, pero a ver, por encima, cuidado, que vos decides, é que nós temos moito morro e nós pedimos aí colaborar e, sabes, todo pa diante. Bueno, eu creo que tamén foi que necesitábamos un apoio, non? Dábanos moitísimo medo, entón parece que se íbamos arroupados de amigos, era como que este disco é de todos, non? Entón, necesitábamos ter unha banda que nos arroupara. Hoxe por hoxe, vamos os tres e vamos, nos comemos el mundo. Pero era o rollo de esa cousa aínda que necesitas al papá que te proteja. Ou a mamá. Sí, pero sobre todo máis esa cousa maternal, non? Que nos leve aos sitios. Entón, por eso, colaboraron con nós, por xente de Guadi Galego, Xavier Díaz, traduciu moitas letras, foi a produción de Pedro Pascual, despois estuvo bueno, quen queire saber quen colaborou no disco, pode comprar o noso disco por detrás, aparecelle toda a información de quen colaborou no noso disco. O primer disco que se chama Tanxugueiras, como o nome indica do noso grupo. Para ver, para maio, pro ano que ven, para a primavera, o meu amor, o meu amor, ven, o meu amor, ven, para ver, para maio, pro ano que ven, para ver, para maio, pro ano que ven,
está cheo de colaboradores incluso hasta na portada, porque vamos, eu creo que é toda unha obra de arte, conceptual toda, dende a portada ata as letras, as colaboracións, e eu creo que recolle tamén moita da vosa historia, non? Ese primer disco, todas eses foliadas e seráns que vos decíades de empezar a tocar, está un pouco recollido aí, pero a día de hoxe, hoxe queda 4 anos despois, estuvestes tocando, a ver, que isto tamén, cuidado, estuvestes na India, que non sei que fostes a facer alá, pero eu acordo que fostes a India. Fomos a boda dun sultán. Olaya foi a boda dun sultán alá. Estuvestes, a ver, en Glasgow, verdad? Sí, Glasgow 4 veces. Ni máis, sabes? En 4 anos, unha por ano, ou como facedes? Sí, No, foron 3. O sea, foron 4, pero nun ano fomos 2 veces. Moi ben, porque vos gusta o sitio. Tamén estuvestes en Cuba. Sí. E tamén estivemos en Suiza. En Edimburgo. Nima, ves, o de Suiza non o tiña eu pipeado. A ver, por que tanto tan xugueiras por fora? Que non vos cheja xa aquí en Galicia, tedes que salir, ou? A ver, como é isto? A verdade é que a música tradicional fora das nosas fronteiras apasiona. Eu creo que é a forza de terra que ten e aparte que pode compenetrarse moi ben con outras músicas de raíz. Entón é moi fácil terlle cariño, é moi fácil cantala para a xente que está acostumbrada a cantar música de raíz, como a nós. Entón hai un feeling moi especial. E despois que bueno, somos como un terremoto. Chegamos e para ben e para mal, deixamos todo. Arrasades. Non, dou fe. Da xente cos seus valores que loitaron coas súas forzas atopando as súas mortes. Ai, la, la. Aunque estou preso na cárcel, non teño pena por eso. Nin deixo de ser quen son, nin son o primeiro preso. Ai, la, la. Sacastes un disco antes de que empezara toda esta locura do coronavirus, fora polo mes de... vou non decir mal, o mellor é decembro, pero non foi decembro, foi xaneiro, verdad? Foi No, en xaneiro. finales de novembro. Novembro. Finales. Foi, Casi foi xaneiro. finais de novembro. Vale, moi ben. Foi un disco totalmente diferente porque, aparte de que o fixestes, o produxestes vos, durante 8 meses vos estuvestes aí currando, non? Fixestes vos a produción, fixestes os temas, sacastes moito musicalidade para quedarvos cas vosas voces e aprendestes a facer cousas moi diferentes ca voz e volo currastes moito. Fixestes unha cousa super chula porque Contrapunto é unha contraposición de un tema con outro e ao mesmo tempo é como un disco super forte que aí ven a toda a peña cañera, rockera, heavy que dirá, que fai Pati aquí coas tradicionales? Pois non sabedes vos aquí as tradicionales estas que queiman coches nos videoclips, a veces a caña que dá. A ver, falademe de Contrapunto, porfa. A ver, realmente foron 8 meses de traballo de produción e de grabación con Isaac Palacín, que foi o que meteu as percusións e o que produceu con nós, pero realmente antes dos 8 meses houve como outros 8 de maduración e de escoller os temas, De arranxalos, claro, isto ven de moi... O sea, nós cando acabamos o primeiro disco estábamos pensando no segundo. Pero está a pensar o que está pasando ahora. Claro, pero o rollo foi que van pasando os meses e os anos e ti vas aprendendo. Non é o mesmo agora que cando empezamos a sacar o primeiro disco. Entón, nós víamos, tiñamos a valentía de dicir, pois a xente o que ahora o que nos está pedindo é a esencia de Tanxugueiras pura e dura. Entón nos dixemos, queredo, pois ídelo ter. E claro, foi unha cousa que nos costou moito porque aínda era a primeira vez que nos producíamos un disco
pero as ideas estaban todas aquí. O sea, nós sabíamos, as tres sabíamos como queríamos que soara, pois o tema do Maltraer, pois as tres sabíamos como queríamos que soara, e ao final chegar a conseguilo, pois é un traballo que nos costou, pero creo que está tal cual estaba nas nosas cabezas. Desde o momento do inicio de facer a primeira nota, xa tiñamos na cabeza. Foi mudando, fomos crecendo, aprendendo como pois a usar programas para gravar, etcétera, etcétera, pero aí chegou o contrapunto e collímoslo no coliño e dixemos, este é mi hijo. Sí, a verdade é que eu creo que foi un traballo tamén que nos demostramos a nós mismas que podemos, sabes? Porque ti empezas en este mundo que non vamos a... que é un mundo de homes, non vamos a mentir, non vamos a engañar a nadie, por desgracia. E entonces foi como que como tres pandereteiras chegan e intentan compoñer as súas propias cancións, porque sí que nese disco hai algunhas cancións compostas por nós. Como te empoderas desa maneira? Pois nós dixemos, pa diante, estamos seguras do que queremos facer, do que queremos transmitir, e a dalo todo. E foi por eso saleu o Contrapunto para nós, para noso gusto, pois un disco precioso. Sí, e ademais que todas esas colaboracións que estaban no anterior disco neste desapareceron por completo. É un disco simplemente de percusión e voz, e o que queríamos era mostrarlle a todo o mundo que sobre todo a música tradicional galega é moita pandeireta, moita percusión e moita voz, é a base da nosa tradición, e que con iso podese facer un disco xeitoso, escoitable, porque eu entendo que moita percusión e moita voz chega un momento que satura, pero creo que este disco non pasa eso, e que a música tradicional pode ter concepto e pode ter historia que contar, que de feito é o que ven sendo desde fai moitísimos anos, e nós queríamos amosar nun disco e non simplemente coller coplas pois e metelas así esta pa aquí, esta ti, e metelas nun tema. Sí, a montón. Claro, que todo tira o seu sentido, que é algo que na música tradicional moi poucos grupos o teñen en conta, e que a xente o sepa, que a música tradicional ten historia e pode contar o que queira. Vos sodes un pouco pioneras en algo moi chulo, que vos sodes xente nova, escoitades todo tipo de estilos musicales, e iso tamén o integrades na vosa música, e iso a min polo menos me parece super enriquecedor, porque eu salín con vos a concertos, encántame ver cando vos salides antes de tocar a Cultura Crítica con Nao e vos marcades o voso tema, soas, que eu acórdome ao principio que decíades, ui, eu non sei, isto lle vai a gustar a xente que están aí nun festival, todos aí, e decía, jolín, pois é que vos aplaudían a rabiar, porque que a verdade é que, aínda que sexa diferente, como que o levamos moi dentro, sabes? A cultura tradicional non só é unha palabra, realmente é unha tradición que nos ven de dentro, pero vos facedela diferente porque a mezclades co que a xente de agora vos interesa. Vos sodes xente que ides aos festis, que escoitades música rock en galego, música hip hop, e bailades, iso tamén o facedes, o inculcades dentro do que vos estades a facer. Eu, polo menos, así o sinto. Eu, de feito, cando vin o voso vídeo de muiñeira montañesa, vamos, dicen, que? Isto que é? O sea, isto era como ver a Rosalía, pero en tradicional galego, basicamente. Sodes unhas pioneras, non vos dades conta? Realmente é que estamos, cando estás dentro, por exemplo, estes tempos que temos para pensar e para pararnos, sí que nos sentamos e dicimos, mima, en tan pouquiño tempo o que conseguimos e como fomos mudando e como nos fomos atrevendo, porque isto estaba dentro de nós, non? Pero fomos atrevendo e dixemos, por que non? Criticar, vannos criticar igual, pagamos o que pagamos. Eso xa de entrada. Despois, nos encanta nos ver a xente con cara de parvo cando mira o videoclip que coche que iban dicindo, e isto?
Sabes? Entón, nós creemos que a música é o idioma universal, a música é música. Nós facemos a nosa música e cantamos tradicional non porque non puidéramos cantar outro tipo de estilos, sino porque é a nosa, non? E queremos defendela. Pero despois, nós non temos, o sea, podemos xa bichos tocar a pandereta nun concerto de rock, como de repente facemos as bases ca pandereta nun concerto de hip hop, ou bailamos reggaetón se as letras acompañan, non? Que para nós o reggaetón é un estilo máis, pero o problema son a maioría, o 90% das letras que vamos, non hai nin para onde collelas, collía e las ponía yo mirando para como día a letra, non? Entón, somos mulleres dos nosos tempos e creo que eso sí que se reflicte, máis que nada nunha canción que é Malquerenza, que empeza así como unha voz octavada que fai non, como se fora así un pouco de hardcore e despois hai un bodran octavado que parece un baixo e empeza aí como se estuveras nun concerto totalmente distinto, non? Sobre todo sodes moi empoderadoras, que eso tamén hai que decilo, lanzades unha gran mensaxe a moitas mulleres, non só nas vosas letras, senón na vosa forma de ser. E tamén é a vos o que vos queredes, lanzar un mensaxe empoderador ás mulleres de agora. Sí, máis que nada, nós non somos quen de mandar ningunha mensaxe porque non nos queremos que sexamos como Jesucristo en sus tiempos, non? Creemos que nós temos a sorte por estar encima dun escenario e non, máis que mandarlle un mensaxe é agarralas polo ombreiro e dicirlle estamos con vos, estamos todas unidas, non? Se nós temos a forza esa de tirar para adiante a pesar de todas as pedras que hai no camiño, pois as nenas que teñen 15, 16, 13, vamos aos colexios tamén, non? E decímoslle que aspiren o máis alto, que ninguén lle diga que non poidan aspirar ao que elas queiran, pero máis que un mensaxe é como un aliento de decir estás aí e vas a conseguilo, tía, sabes, porque eres unha muller forte e libre. Que viva noso canto, que viva nosa fala, e que viva noso canto. Son muller forte e libre, non hai ninguén que mo negue. Se alguén o intentara, que mala febre o leve, que mala febre o leve. Ai, ala, ai, ala. Vivamos nosas mulleres, estamos en tempos difíciles, pero hai que educar a todas estas nenas en criarse en liberdade e que poden chegar a donde elas queiran chegar, incluso a casa. Que non se lle cuarte esa libertad de vivir tranquilas. Isto podémoslo cambiar nós, non lle deixemos ese legado. Son muller forte, libre. Si alguén o intentara, que mala febre. Ai, la. Que desfacedes esa imaxen de tradicional anclado a cultura máis ancestral e ao mellor o arquetipo de pandereteira que só canta un tipo de coplas en concreto, de pronto pandereteira internacional dos nosos días, mulleres fortes, libres, modernas. Estades mandando unha mensaxe realmente, bueno, rompedora, e por eso eu recomendo a toda a xente que podo e sobre todo a todos os estilos, porque ir a un concerto das pandereteiras, estas mulleres tan boas, estas tan xugueiras, non só é unha cousa diferente, senón que ademais volo currades moitísimo. Non vou a desfacer, como non, porque senón desfaría o bonito de ver un concerto voso, pero hai que decir que xogades
moito ca presencia en directo, cas luces, cas sombras, e vos currades un espectáculo como poucos, ou non? Bueno, sí. Pois sí, a verdade foi moito que sí. traballo detrás. Sí. Traballo detrás. No, iba a decir que cando empezamos a crear a nosa idea de como queríamos que fosen as luces, non? As luces estaban moi presentes para nós. O sea, era algo que queríamos sí ou sí. Entón, contactamos xa con Fidel e dixémoslle vamos a facer isto dunha forma máis teatralizada. E a verdade é que é moi divertido, porque nós estámonos, a mellor, antes de sair, estámonos con moitos nervios e reíndonos entre nós, e de repente empeza a música e temos que quedar así. Hai veces que che pasou a ti, Olaya? A ver, ti sabes, a isto podo descubrilo perfectamente porque ha sido máis gustirrinín a que a xente viña a vernos, de que empezamos con todo oscuro, non? E entonces olvidáronse, ou non sei que pasou, unha lucecita que nos vai indicando o camiño que non había. E entonces despois de ver os meus compañeiros casi agachaos para ir ao seu sitio, eu tropecei con un foco e xusto cando casi encenden as luces, xusto para empezar a tocar, está a piques de que me cacharan tirada no chan. Foi un momento de angustia, Entonces, claro, nós tiñamos que estar todas serias e claro, a mí viña má risa, sabes? En plan, Sabela, non la cagues. Sabela, por favor, que estamos nun rollo que ademais a canción é moi seria, non? Que fala do maltrato. Eu non me podía reír en esa canción. Que falta de respeto e que pouca profesionalidade. Pero claro, cada vez que recordaba que Olaya se meteu un tremenda leche contra o foco, pues viña má risa, non? Bueno, porque hai que decir que estas mulleres, aparte do espectáculo de luz, de son e demais, son increíblemente divertidas, pero bueno, todos aqueles que os podedes seguir ou vos seguistes algunha vez dende os Instagram a entrevistas que fixeron para YouTube, etc., sabedes ben do que falo. Son mulleres moi divertidas que tamén trasladan esa diversión ao directo, porque igual que dan seriedade, igual se poñen a falar ca xente da forma máis fresca e divertida posible, e iso agradecese, vamos, miles. Nun mundo moitas veces moi encorsetado, que haya esa frescura, esa jovialidade, esa gana de vivir e esas ganas de compartilo. Bueno, para rematar, A veces é un problema, porque nos teñen dito que se subimos borrachos a tocar, e nós temos que repetir yo e outra vez que non, que somos así. A ver, que vamos a facer? É que sodes así, é que tío dixeche, muller, é que se sodes así, así sodes, non se pode ocultar o que un é, e de feito eu creo que vos vai moi ben gracias a ser como sodes, a non ocultalo e a non ir de outras cousas. Polo menos eso... Hai moita xente que di, pero sodes así, fortade, é que somos así, é que solamente fai falta que veña a miña casa, que nos vexa un día a día, que a ver, eu hai veces que querería matar ou Laia decir, Dios, pesada, déjame, pero que estamos desde o minuto que nos levantamos hasta que nos acostamos reíndonos as tres. Bueno, ahora mismo Laia non está na súa casa, pero que sí, que decimos así, e ademais temos esa... Realmente, no, a veces non intentamos non ser tan así para que a xente nos veña a decir cousas como esas, pero é imposible, o sea, imposible. Bueno, non fai falta, estades moi ben tal como estades, e xa para rematar, decirvos, que vai a ocurrir? Que vai a pasar despois desta desescalada? Que vai a pasar con Tanxugueiras? Porque anda que non se vos pecharon datas. Vai haber algún live por tipo streaming? Que vai a pasar? A ver. Iba a preguntar eu a ti. Que vai a pasar? Non, o que sabemos é que Tanxugueiras vai a volver con máis forza que nunca, que estamos super motivadas de decir, pois mira, creo que estas cousas que pasan son para valorar máis a vida e a sorte que tes de dedicarte ao que che gusta e ao que che motiva e ao que che fai feliz, e vamos a salir con máis forza que nunca, traballando o doble, mira que xa traballábamos, e a dalo todo e a disfrutar da xente que nos escoita, que nos ve e a que queremos e que nos quere. A día de hoxe non sabemos si os concertos que tiñamos programados que non nos cancelaron, que simplemente os adiaron, si se van a poder facer, si os concertos do verán se van a poder facer máis reducidos, non sabemos nada. O que sabemos é que na cuarentena traballamos moito e estamos con novas ideas na cabeza, temos novos proxectos para Tanxugueiras moi grandes
que bueno, non somos moito de cambiar e a xente gustalle as cousas novas e Tanxugueira sempre vai a seguir evolucionando. Entonces, aí o deixo, que nos sigan, porque queda Tanxugueiras pa moito. Moi ben, así me gusta. Bueno, pois moitísimas grazas, moitos bicos bonitas, cuidado por moito, e esperamos que podamos volver a vernos, porque xa hai ganas tamén de salir da casa. Muñeira, muñeira, montañesa. Muiñeira montañesa, nunca vi unha muiñeira tan sincera como esta. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Poche falar mal de miña, que la homo contou, sempre fixen ben e quero a que me desenjanou, sempre fixen ben e quero a que me desenjanou. Teño unha erva na horta que rebenta polo pé, tamén ti a reventar por decir o que non é, tamén ti a reventar por decir o que non é. Ai la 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 la, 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 ai la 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 la. O que ben quiso algún día, se o querer ten afición, sempre lle quedan abajo adentro do seu corazón, sempre lle quedan abajo adentro do seu corazón. Quero cantar estas ledas que a tristura non fai ben, ainda non vin a tristura dar de comer a ninguén, ainda non vin a tristura dar de comer a ninguén. Ai la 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 la, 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 ai la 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 la. Muiñeira montañesa, nunca vi unha muiñeira tan sincera como esta. Ai a la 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 la, ai a la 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 la. Muiñeira, muiñeira, montañesa, muiñeira, muiñeira, montañesa, muiñeira, muiñeira, montañesa. Son da Rúa veñen de presentar o seu último traballo, Eterno Combate. A canción que dá título ao disco está producida por Javier Vicalo, quen está ao frente do selo vigués de Dab Yard. Os das terras do condado siguen a excitar mentes e corpos coa súa música, cousa que moito nos presta, así que non perdades de escoitalos. Vémonos na próxima. Son da Rúa neste ano 2020, nun eterno combate. Javier Vicalo na producción de Dab Yard. Mais lume. Dime qué pasa, bye, que son da Rúa están na casa, Galita arrasa, claro que arrasa. Noto un mundo tóxico indo a máis, vexos de monóxidos aindo das centrais. O noso planeta costa baixo vai, todos o sistema incompatible stay alive. Contaminación
información, tamén na televisión. Intoxicanos as mentes, minten sempre a poboación. Corrupción, dentro xuizo do Borbón. Falacia de democracia prestas nunha votación. Pero sigue firme a miña psique, loitando sempre non nos van parar, así que repriman o que queiran. Estaremos cas megas ardendo nas boeiras, pero non podrán queimar a todos nós. Se ves algo injusto, alza sempre a túa voz. Cada vez máis xente nova vota Vox, grazas aos desmeios por facerlles altavoz. O ten organización criminal, guerras polo poder territorial, arrasando medio mundo en nome da paz mundial. Gaño capital, rouban mineral, mientras na tele se falan de que en Venezuela sigue todo mal. Esperanza over, xente combativa loitando por ter un futuro que é posible. Somos combustibles, semente de vencer. Combate, non imos deixar que nos maltraten. Da resignación pasamos ao ataque, que contra o fascismo non hai debate. Que non vencerán o combate, porque esta vida é un eterno combate, perseguindo a luita que nos rescate. Sangue de revolta, corazón que late, que non o poden censurar. Non creo que haxa ceo nin inferno, non creo na prensa, xa non creo no goberno, non creo ter rei nin que nada sexa eterno. Creo no que vexo e vexo un mundo enfermo. Vexo desidia, pouco nos alivia, manipulación cada día nos más media. Presos cataláns, outros que se exilian, golpe de estado foi o que deron en Bolivia. Falan de terrorismo sen saber que terrorismo son os prezos dun aluguer. O franquismo sei que a volta a renacer. Terrorismo nega violencia contra a muller. Pensan que nos vencerán, pero non saben da nosa forza. Imos por eles, irmán, por cada vida que se destroza. Cando todo falla, perra, perdemos batallas, pero seguimos en guerra. Rock con reggae, soa brutal, música necesidade vital, paz mental, que todo mellora. Bota pra fora se mal, felicidade non é material. Non quero luxo, todo normal, un par de birras e tal. Vou evadirme nese festival contigo. Non busques razón, non busques motivo, só quero avanzar e sentirme vivo. Porque nos quixo deprimido